Fan entrada no Salón de Plenos Rosario Álvarez e Menchu Lamas. Premios Otero Pedrallo 2021. Señora Presidenta da Deputación, autoridades e representantes das institucións presentes, persoeiras galardoadas, familia, amizades, público presente, moi bo día. Benvidas e benvidos á gala de entrega dos premios Otero Pedrallo. É para min unha ledicia formar parte dela e poder acompañarvos nun acto tan entrañable. Recoñecer o traballo, o esforzo, o tesón e a constancia é un acto fermoso. Honra a quen dá e a quen recibe o nomeamento. Por iso, compartir este acto de amor debe ser, para todos os presentes, un galano fermoso co que deixar un gusto doce na boca agora que nos aproximamos a final de ano. Se me permiten, xa que falamos do debir dos días, quixera chegar unha pinga de poesía. Traio ata aquí os versos da autora que abandeirou as nosas letras galegas este ano, Xela Arias, e que di así: o tempo que se perda maino diante nosa. Que se perda o tempo, sí, mas non todo o que agromou tras as sementes, que todo o que construímos permaneza. Somos donos dun patrimonio que debera levarnos polo mundo coa cabeza ben alta. E todos, todas, dun ou doutro xeito, somos responsables del, tanto do material como do inmaterial. Este último pode pasar desapercibido, por discreto, que non invisible. Por iso, son tan de agradecer estas iniciativas que, sen que teñan que partir das propias galardoadas, recoñezan esa achega inmensurable á construción da nosa identidade, o avance como pobo. É necesario seguir sendo nós, ser nosoutras, diferentes e actualizadas, como ben sabe Menchu Lamas, aínda que non deixemos de subir sobre os banzos da nosa lingua, da nosa cultura, consolidadas hai tempo e refrendadas por consellos, institucións e academias como a tesoura Rosario Álvarez. É tempo de pandemias, de incertezas, de medos, de dúbidas e de fortalezas. É tempo de aferrarnos ao que sobrevive sen fisuras, o latexo incesante do que somos, o brillo da nosa identidade. Esta é tamén, sen dúbida, unha época propicia para a reflexión e facer balance. Unha encomenda que adoitamos facer de maneira individual, pero que é ben fermoso levar a cabo así,
en conxunto. Con este obxectivo, o de reflexionar e recoñecer o labor a prol da cultura e do valor propio da nosa terra, naceron os Premios Otero Pedrallo. É ben certo que só podemos avanzar como pobo en conxunto, pero sen a contribución de institucións e persoas individuais non sería posible. Otero Pedrallo foi, sen dúbida, un deses traballadores e loitadores incansables co obxectivo de facernos medrar como galegos. Colaborou dende a docencia, a escrita, a política, a intelectualidade. A súa voz, o seu legado, segue presente, pois este ourensán é quen de xuntarnos hoxe arredor de sí para celebrar o que tanto defendeu. Mais para explicar de maneira sucinta a súa figura e os premios que inspirou, imos ver agora unha pequena proxección. A seguir da mesma, Eduardo López Pereira, presidente da Fundación Otero Pedrallo, dará lectura da acta do fallo dos premios do xurado desta edición. Non hai cousas vellas nin novas, hai soamente cousas vivas e mortas, e non as determina a idade, senón o sopro interior que as anima. Ramón Otero Pedrallo naceu en Ourense en 1888. Da súa familia e estancias na casa de Trasalba, herdou o liberalismo e sensibilidade coa lingua, a paisaxe e as historias que encherían as súas obras. Xunto a compañeiros como Vicente Risco, Florentino López Cuevillas ou Losada Diéguez, forma un grupo de inadaptados e comeza o seu interese pola política, fundando o Partido Nacionalista Republicano, participando no galeguismo das Irmandades da Fala e a revista Nós, e sendo tamén protagonista na travesía que rematou en 1936 coa aprobación do Estatuto de Autonomía. En 1924, co seu relato premiado Pantelas, Home Libre, comeza unha prolífica obra que irá aparecendo case sen interrupcións. Escrito na néboa, Os camiños da vida, Arredor de sí, De Valar, O mesón dos ermos, e ensaios e artigos na revista Nós, onde deixará fondas e intelixentes mensaxes sobre a paisaxe xeográfica, cultural e resentimento de Galicia. Os poetas abrazaron a tristura da aldea galega, amaron as artes do esquecido pobo, e por unha maravillosa routada de intuición, descubriron a esencia de Galicia e colocaron a súa patria no verdadeiro horizonte. A súa prosa elegante e moderna, que viste de épica ao pobo máis ligado á terra, valeulle a consideración de patriarca das letras galegas. Chega á última etapa da súa vida sen deixar de escribir e falar en tribunas con esa exaltación emocionada de Galicia e coa ilusión posta nos máis novos. Antes da súa morte, en 1976, Otero Pedrallo, o último sobrevivente desa fecunda xeración, convértese xa nun símbolo. O Premio Otero Pedrallo instaurouse en 1977. Promovido polo Goberno galego e as 4 deputacións provinciais, ten como obxectivo perpetuar e honrar a memoria do propio Otero, así como recoñecer o labor de contribución eminente á cultura e promover os valores propios de Galicia e as obras que leven á mellora da súa cidadanía e institucións. As deputacións son as encargadas de convocar cada ano e de forma rotatoria este galardón. Dende ese 1977 que recibiu o galardón o escritor Carlos Casares, a maioría dos autores destacados das nosas letras foron premiados co Otero Pedrallo. É o caso de Xosé Filgueira Valverde, Isaac Díaz Pardo, Antón Fraguas, Manuel María, Uxío Novoneira, Xosé Luís Méndez Zarrín, Xosé Neira Vilas e, en 2019, ex aequo, o historiador Ramón Villares e o escritor Paco Martín. Tamén nomes doutros eidos, como a música, o xornalismo, a política ou a arte, como foi o caso recente en 2016 co premio outorgado a Cisclo Manzano e Manuel Buciños. Foron tamén moitas as institucións da cultura galega que resultaron premiadas, como o Instituto da Lingua Galega, o Museo do Pobo Galego, a Fundación Barrié ou o Museo de Pontevedra, dependente desta deputación, e que acadou o premio en 1993. Mais recentemente, na última edición, foron as 4 fundacións vinculadas á revista Xeración Nós as que se distinguiu con este premio. A Fundación Otero Pedrallo,
Fundación Vicente Risco, Fundación Losada Dieguez e Fundación Castelao. Moitas entidades, moitos homes representantes destacados na nosa cultura, pero poucas as mulleres recoñecidas e premiadas. Non foi ata 2017 cando unha muller recibiu por primeira vez o Otero Pedrallo. A cineasta e académica Margarita Ledo Andión converteuse así na primeira muller galardoada con este recoñecemento nos 40 anos que levaba entón o premio. A Deputación de Pontevedra foi entón a institución anfitrioa que acolleu a súa entrega. A Margarita seguiron o ano seguinte as escritoras Antía Cal e María Xosé Queizán. E na presente edición, o xurado reunido nesta mesma Deputación de Pontevedra o pasado novembro decidiu outorgarlle o Premio Otero Pedrallo 2021 ex aequo a Rosario Álvarez, presidenta do Consello da Cultura Galega, e Menchu Lamas, artista plástica, membro da Real Academia Galega de Belas Artes. Poida que neste momento, nalgún recanto de Galicia, estea morrendo un vello que leva consigo un caudal de palabras sonoras que xa ninguén fará coñecer. Poida que noutro naza a estas horas o home ou idea que transformará en novo sentido a historia. E pode que a que naza sexa muller. Da voz de Eduardo López Pereira, presidente da Fundación Otero Pedrallo. Bos días. Acta do xurado do Premio Otero Pedrallo 2021. Na sala de xuntas da Deputación de Pontevedra, sendo as 17 horas e 15 minutos do día 10 de novembro de 2021, reúnese o xurado do Premio Otero Pedrallo 2021 baixo a presidencia de doña María del Carmen Silva Rego, presidenta da Deputación de Pontevedra, e coa asistencia das e dos seguintes vocais. Valentín García Gómez, por delegación do Conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia. Don Xurxo Couto Rodríguez, en representación da Deputación da Coruña. Doña Tereixa Antía Ferreiro Tallón, en representación da Deputación de Lugo. Dona Ana Patricia Torres Madureira, en representación da Deputación de Ourense. Dona María Vitoria Alonso Méndez, en representación da Deputación de Pontevedra. Dona María Domar Lorenzo Moledo, en representación da Universidade de Santiago de Compostela. Don Alonso Caride Losada, en representación da Universidade de Vigo. Don Manuel Ferreiro Fernández, en representación da Universidade da Coruña. Dona Fina Casalderrei Fraga, en representación da Real Academia Galega. Don Pablo Otero Piñeiro Maseda, en representación do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento. Don Marcelino Agís Villaverde, designado pola Xunta de Galicia. Don José Antonio Fraga Vázquez, designado pola Deputación da Coruña. Don José Miranda Ruiz, designado pola Deputación de Lugo. Don Luís González Tosar, designado pola Deputación de Ourense. Dona Paula Cabaleiro Comesaña, designada pola Deputación de Pontevedra. E don José Eduardo López Pereira, presidente da Fundación Otero Pedrallo. Excusa a súa asistencia don Anxo Manuel Lorenzo Suárez, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia. Asiste como secretario e dá fe do acto don Carlos Cuadrado Romai, secretario xeral da Deputación de Pontevedra. Logo do estudo das propostas presentadas, acordouse por unanimidade, tal como consta na acta do mesmo e en función dos méritos e da súa traxectoria profesional,
proclamar a candidatura ex aequo de dona Menchu Lamas, artista galega integrante da Real Academia de Belas Artes, e de dona Rosario Álvarez, presidenta do Consello da Cultura Galega, como gañadoras do Premio Otero Pedrallo 2021. O traballo de Menchu Lamas é moi visual. Imos gozar agora dunha proxección sobre o seu traballo, no que, confésolles, non deixa de sorprenderme a súa capacidade de actualización sen perder a propia esencia. Rosario Sarmiento é licenciada en Xeografía e Historia. A súa traxectoria profesional baseouse na programación e xestión cultural, anos nos que dirixiu e comisariou diversas coleccións de arte e exposicións. Ten traballado tamén con medios audiovisuais e realizado diversos traballos que amparan a produción das mulleres. Coñece, sen dúbida, a obra de Menchu Lamas, galardoada da que fará a súa loa. Escoitámola a seguir. Bos días, presidenta, autoridades e, querida Menchu, querida Charo, amigos e amigas. Fai agora 4 anos, cando traballaba no documental Arte, Muller e Galicia, no que trataba de facer un achegamento ao traballo daquelas artistas mulleres cuxa obra resultaba fundamental para entender o desenvolvemento da historia da arte contemporánea en Galicia. Fíxenlle a Menchu Lamas, unha das artistas que participaba no mesmo, unha pregunta sobre como vivira a súa relación co mundo da arte desde a súa condición de muller. A súa resposta foi absolutamente clarificadora sobre esta cuestión. O ter que falar xa de arte de muller xa din moito da situación na que se vive. É dicir, nunha situación normalizada non temos que estar facendo estas separacións. Eu sempre digo que a parte invisible, ese teito de cristal, é unha loita terrible, porque cando ti tes un enemigo claro, evidente, é moi fácil pôr en evidencia o que está aí presente. A única maneira é traballar. Eu penso que non se pode ocultar
cando hai un traballo de interés é imposible ocultalo en todos os campos. Por iso, hai que continuar loitando como se non pasara nada, sabendo que pasa de todo. Penso que nesta última frase está resumida unha gran filosofía de vida. Loitar e seguir sen mirar demasiado ao redor, pero sin esquecer o que está a suceder. Non hai a menor dúbida que Menchu traballou e sigue traballando moi duro. Nesa loita, como se non pasase nada, pero sabendo que pasa de todo. A todas sucedeunos. Por esa razón é tan importante que se nos escoite e recoñeza. Por esa razón é tan importante que este premio Otero Pedrallo 2021 recoñeza por primeira vez a sólida achega e traballo profesional dunha artista plástica galega. Non hai dúbida que ti, Menchu, mereces este recoñecemento. A túa longa trayectoria avala que sexas un dos nomes máis representativos das últimas xeración de artistas españois que foron refrendados en escenarios nacionais e internacionais. Menchu Lamas estudou diseño gráfico no IADE, Institución Artística de Ensino, de Madrid, que xunto coa súa cidade natal, Vigo, serán o escenario das súas primeiras experiencias creativas. Vai formar parte do colectivo da Imaxe, xunto con Antón Patiño, o seu home, e Carlos Berride, e colabora ca revista Loia e o grupo de comunicación poética Rompente. Todos eles referencias na modernización da cultura galega na segunda metade dos anos 70. A principios dos 80 será a única muller que forme parte de Atlántica. Un heteroxéneo grupo de pintores, escultores e arquitectos referentes dunha modernidade e renovación plástica en Galicia, obtendo unha importante repercusión dentro do panorama artístico nacional. Por certo, o padroado da Fundación Laxeiro acaba de outorgar o Premio Laxeiro 2022 Atlántica como recoñecemento á súa modernidade que insuflou a arte galega e tamén de reivindicación da figura de Laxeiro. Tras a súa primeira exposición individual na Galería Boades, no ano 1982, o de Menchu vai mostrar xa algunha das súas máis significativas características do seu traballo, unha pintura con unha iconografía de grandes imaxes e signos de sinxela e impactante carga expresiva, pero con un forte cromatismo sempre integrado en campos intensos de cor. Menchu vai participar nalgúnas das exposicións máis significativas da década dos 80 en España. A súa presenza en mostras como 26 pintores, 13 críticos, o segundo Salón dos 16, diferentes edicións da Feria Arco e das internacionais de Basilea e Colonia, convértena nun nome de referencia da pintura española dese período, sendo seleccionada para exposicións tan importantes e significativas como Five Spanish Artists en Nova York no ano 1985, xunto con Sicilia, Barceló, Campano, García Sevilla e na 18º Bienal de Sao Paulo. Na segunda metade dos anos 80, a pintura de Menchu vai caracterizarse por a introdución de figuras xeométricas sobre fondos nos que alterna armazóns e retículas con campos de cor. A finais desa década prodúcense as entregas quizá máis radicalmente xeométricas. Os seus signos raíz están depurados de toda alusión concreta e centrados na evidencia do simbólico. A partir dos 90, nas súas obras, vai introducir unha serie de referentes icónicos que proxecta sobre unhas tramas de fondos con motivos de gran forza visual. Un vocabulario sintético, depuración de imaxes e signos que, apoiados en estruturas compositivas, acaparan o protagonismo absoluto dos grandes formatos nos que Menchu desenvolve a súa poética creativa. Porque quizás como contrapunto da súa apariencia miúda e das veces parquedade de palabras que non sempre, Menchu sempre proxectou a súa unión coa pintura a través de grandes formatos, de grandes lenzos fronte aos que é moi difícil quedar impasible. Di Menchu: traballo coa liberdade de introducirme no cadro, por isto gústame as grandes superficies, porque non dominas o teu brazo, ni a tua man.
Desaparece toda contención. Aquí non conteño o meu sexto. Grandes territorios que máis que unha marca personal son unha forma de integrarse dentro da obra e facer incluso un percorrido físico. A representación, dimencho, dunha danza no que primeiro actúa o cerebro, despois a man e máis tarde o corpo. E acariñalo, golpéalo, ámalo e ódialo. Emborcas nel todos os teus sentimentos. Ese longo e duro camiño que Menchu Lamas percorreu, loitando como se non pasara nada, sabendo que pasa de todo, tivo o seu recoñecemento. O seu currículum expositivo é casi inabarcable. A súa última exposición colectiva, Néboas de Luz, da que forma parte a súa chega a colección do CEGAC en Santiago. Museo que lle dedicou, por certo, unha exposición antolóxica no ano 2005, sendo a segunda autora galega tras Maruja Mallo. A colección do CEGAC tamén é só unha referencia do gran número de museos e institucións e cuso fondo se entregan ao seu traballo. Colección La Caixa, Fundación Juan March, Fundación Argentaria, Mellac, MACBA, Museo Reina Sofía, etc. No ano 2010 recibiu o Premio de Cultura Galega de Artes Plásticas e no 2018 ingresa na Academia Galega de Belas Artes como académica numeraria, xunto con Soledad Penalta, e Mencho, por suposto, na sección de pintura, e 50 anos despois de que o fixeran as primeiras mulleres académicas no ano 1938. No seu discurso de ingreso, Mencho fixo unha parada nesa loita da muller artista por ser recoñecida e porque a historia da arte sea visualizada desde unha óptica máis ampla. Agora seguimos a loitar pola superación do chamado teito de cristal, con unha gran presenza da muller no oído da arte. En todo o mundo hai recoñecimento ás aportacións femeninas. Este premio Otero Pedrallo é, sen dúbida, un eslabón máis neste merecido recoñecemento do teu traballo, Menchu. Por estar sempre aí, defendendo o que as mulleres aportamos ao mundo da arte, pero tamén a unha obra que non deixa nunca indiferente. A razón, penso que a súa sinceridade, a túa comunicación activa e intelectualizada, pero ao mesmo tempo tremendamente vital coa pintura. Enhoraboa de corazón. Moitas grazas, dona Rosario. É fermoso escoitar lembranzas do meu vivir, como titula Otero Pedrallo un dos seus ensaios, unhas lembranzas que collen corpo cando compartimos, como estamos a facer e vivir agora aquí. Viaxar no espazo e no tempo, a través das palabras, precisamente agora, no que son prácticamente as únicas viaxes posibles, pois sempre son as máis seguras. Así que viaxemos, porque facelo o carón destas mulleres só pode ter un destino feliz. Así que, como non, agora sí, a verdadeira entrega de premios, que a máis do recoñecemento público o seu labor, leva consigo a entrega dun diploma e dunha obra da escultora Soledad Penalta. Requirimos para isto a presenza aquí no escenario de Carmela Silva, presidenta da Deputación. Fai entrega do premio acompañada de Xurxo Couto Rodríguez, deputado de Cultura da Deputación da Coruña. Ana Patricia Torres Madureira, deputada de Cultura da Deputación de Ourense. César Pérez Ares, xefe territorial de Educación da Xunta de Galicia en Pontevedra. Eduardo López Pereira, presidente da Fundación Otero Pedrallo. Victoria Alonso, deputada de Cultura. E Rosario Sarmiento. Recolle o seu premio Menchu Lamas.
Gracias. Estou moi contenta, a escultura é moi bonita, ademais. Estamos desexando escoitar, como non, a merecidísima galardoada Menchu Lamas. Bueno, primeiro dar as grazas a todos os que pensastedes en mí. A verdade é que Rosario fixo un traballo fantástico. Non sabía nin eu que fixera tanto traballo. Sí, estou moi contenta porque Otero Pedrallo representa a modernidade da paisaxe. Fíxonos mirar de outra maneira o que é Galicia. Non só con palabras, senón tamén co ese percorrido que facía a través dos campos, dos montes, da paisaxe cultural física e interna. Eu gustaríame facer unha viaxe a través da cor. Quer dizer, eu o que fago é un percorrido a través da cor. É complexo falar da cor, pero tamén é complexo falar desas partes invisibles, esas partes onde os sentimentos fan que ti transmitas unhas sensacións que non se poden representar de outra maneira senón é a través da creación. Cando fai anos invitáronos a Fundación de Otero Pedrallo en Trasalvas a facer un taller da paisaxe, da modernidade da paisaxe, a mirada actual da paisaxe. O certo é que tes que pensar en dous referentes. O presente, o referente do que tes de cultura e a mirada do futuro. Eu fixen un título de unha exposición que era A man que mira o infinito. Ese infinito, esa distancia que nos separa entre o que somos e o que queremos ser, o que a creación e a cultura pode chegar a facer algo que ainda non soñamos, ese soño que ainda non imos atrapar, porque se o atrapáramos paralizaríanos, entón o que se trata é continuar. Ese soño faino que non sea só unha creación de unha persoa, quer dicir, nós, os creadores, somos o traballo colectivo do noso tempo, somos os representantes, ou intentamos ser os representantes do espírito que nos move no tempo en onde estamos vivindo. Bueno, eu líome moito falando, pero gustaríame decir que a pintura ou a creación ou cando se valora o traballo da arte contemporánea, estás valorando o que é o futuro de un país, a presencia, ese espazo onde non sabes onde vai parar, pero que o estás creando agora e vai ser o impulso para o que sea unha sociedade máis libre. Porque cando estamos sin trabas, cando estamos pensando sin trabas, cando estamos pensando onde ti podes crear, pero non tes as... Quer dicir, eu estaba mirando agora isto e decía, está ben tantos premios, pero estaba clarísimamente faltando a presencia das mulleres, a mirada, a esa outra mirada distinta, esa forma, quer dicir, nós non creamos agora, estamos creando desde que nacimos, de que as xeneracións anteriores estuveron creando, por que non se miraban? Por que estaba sempre unha mirada para un lado e non para o outro? Quer dicir, por que non somos todos creadores como é a sociedade, que estamos todos convivindo xuntos, non? Entón, estou me liando outra vez, pero que me gustaríame falar do que é o meu traballo. Eu traballo sobre todo ca cor, quer dicir, compoño cas cores. Estuve fai uns meses traballando cunha rapaza que era cega, como lle explicaba eu o que era a cor? Era moi complexo.
Hubo un momento en que ela estaba dicindo, bueno, o encarnado pode sentir por o sol, o amarelo, o mellor, o soído de unha temperatura, pero ela decíame, pa min o verde, que estás contándome, o verde é esa brisa que pasa e que acaricia ese a cor verde. Entón, eu estaba pensando eso e digo, joe, eu teño moitas manías a hora de pintar. Ás veces collo unha cor e só podo utilizar ese, non podo utilizar outra, inda que despois non se mire a representación porque está tapado. Pero esa necesidade de ter esa cor na man é algo invisible, pero está presente para min. Entón, eu penso que as invisibilidades, quer dizer, amor, o odio, todos esos sentimentos que son invisibles pero que fan que o mundo funcione para diante, son un pouco o percorrido da nosa presencia, pero tamén o percorrido do que pode ser a pintura nun momento dado. Quer dizer, cando eu fago un traballo, en realidad estou non só traballando para min, senón estou traballando para todas esas miradas que van quedar no cerebro de algúns, claro, porque non a todos lle gusta. Pero que dicir, si alguén lle queda unha pegada do que eu fago, eso é a maior declaración de amor, que dice, cando me explican, cando gustoume moito este cadro e empezan a explicarme, eu, cando o fixen, seguramente non pensaba en todo eso que me estaban contando, pero todo eso fai que esa imaxen quede colectiva, que vaya quedando plasmada de distintas maneiras. A min gustame a xeometría, porque a xeometría é ese espacio que creamos entre todos os seres humanos para sentirnos un pouco máis acollidos ante a frente da paisaxe, da gran paisaxe. Gústame a cor porque son esas sensacións de vibración de todos eses sentimentos que un pode ter. Pero, bueno, agora o que os gustaría era convidarvos a que, cando poidades, que miredes a miña exposición. A min este premio cólleme nun momento de moito traballo. Teño varias exposicións neste momento, unha exposición nun museo. Quer dizer, estou traballando como se o tempo non existira, porque o tempo a hora de crear nunca existe. É un tempo infinito. Quer dicir que un tempo onde ti te metes, aí estás, e non existe nada máis. Así que, gracias a todos, gracias á Diputación, a todos os que votastedes un pouco para que eu este aquí, e, sobre todo, se podedes ver o meu traballo, eu encantada. Moitas gracias. Parabéns e moitas grazas por poñer luz e cor o que doutro xeito podería quedar invisible. Menchulama estivo que deixar Galicia, pero está claro que regresou a nós para sementar e para recoller. A súa obra fai referencia a raíces que dan paso a unha planta artística que nos agasalla fermosas flores. Traballa en grandes formatos, pero tamén é de condensar a arte en pequenas pílulas que amalgaman perfectamente cos versos dun poema ou coa música.
Moitas grazas tamén, como non, a Alejo e antes a Lucía. Din que a imaxe vale máis que 1000 palabras. Menchu Lama sábeo e exprésao ben no seu traballo. Pero eu son das que penso que as palabras son moito máis que un conxunto de letras. Moito máis que a verbas que leva o vento. As palabras son tamén os sentimentos feitos voz, capaces de coarse entre os poros da pel para cubillársenos dentro e deixar pegada. Son como a vértema húmida que cala nos corpos e acaba por acompañarnos dun xeito sutil. Non hai mellor combinación que a destas imaxes e estas palabras bailando a par nesta gala. A beleza feriunos para sempre, así aseguraba o poeta Díaz Castro. A beleza que hoxe nos acompaña nesta festa. E como estamos de festa, pois tamén temos música. A primeira peza que escoitaron foi Beira do Mar, melodía galega de Reveriano Soutullo. Esta da que vimos gozar, de Marcial de Adaliz, leva por nome Lembranza do Fogar. Os músicos que interpretaron foron Alejo Amoedo, o piano, e Lucía Comesaña, coa zanfona. Expertos e valedores da música tradicional. Contamos con outro vídeo, claro, estarán agardando por el. É o que nos vai a chegar un pouco máis a Rosario Álvarez Blanco. Ímola agradecer, porque ela, quen tiven a honra de coñecer hai moi pouquiño, é moi discreta. Así que deixemos que falen por ela. Se o universo da arte estivo representado por Rosario Sarmiento, o das letras fai o propio da man de Fina Casal de Rei, profesora, etnógrafa, escritora e Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil. A máis da palabra, Fina é a bandeirada do sorriso. Hoxe non lle imos poder ver ben. Este sorriso nunca lle resta fortaleza ás accións e actitude desta valente que defende a literatura infanto-xuvenil, a literatura pros máis novos. Así que con esa sensibilidade que a caracteriza, fai a loa a Rosario Álvarez Blanco. Pois vasme ver o sorriso. Un momentiño. Presidenta, autoridades, amigas e amigos, moi bo día. No setembro de 1988, o neno ingresou no instituto, no do xardín entón novo e fermoso,
aínda lembra estudantes no vello. No tribunal estaban don Marcelo, don Salvador Padilla e un profesor de francés moi fino de sombreiro de copa. Sentouse na mesa con Manuel Martínez Risco, Luís Quesada e outros nenos, despois vos e inesquecentes amigos, pois case todos eles están con Deus. O neno escribiu ben o ditado. Para a conta de dividir, sopráronlle por detrás voces descoñecidas. A entrada no instituto con 9 anos, enteirados, foi o ingreso nun mundo novo, feiticeiro, acedo, descoñecido. Así, remata a historia de un neno publicada en 1979 polo padroado que leva o seu nome e contada polo propio autor, Ramón Otero Pedraio. Un delicioso relato autobiográfico de infancia ao que don Ramón lle pon fin co seu exame de ingreso no Instituto de Ourense con 9 aniños. Xusto nese punto, despois do exame de ingreso no Instituto Nacional de Ensino Medio de Pontevedra, moi próximo a esta deputación e construído sobre os claustros do antigo convento de San Domingos, 65 anos despois de don Ramón, ela con 9, eu con máis, podería situar o meu primeiro contacto coa apaixoada, sabia e rigorosa filóloga, investigadora, ensaísta, profesora Rosario Álvarez Blanco, Charo, nada na Rúa Real número 16 de Pontevedra, a carón da Fonte dos Tornos, un 12 de xullo de 1952. O feito de coincidir nas aulas e en non poucas andainas foi tecendo unha empatía que non se borrou nunca malia os diferentes rumbos que tomaron os nosos respectivos camiños. Agora, nesta maxia coa que a memoria fermenta o pasado ata o converter en material literario, imagino aquel sábado, 2 de febreiro de 1963, saindo todas da aula de primeiro A, coa licencia da profesora, despois de que alguén avisase de que estaban a caer algodóns por riba do tellado desta deputación. Nevaba. Ata entón, só tocaramos a neva nas postais do Nadal. Todas fora, con noso mandilón branco de colo mariñeiro con cinta azul celeste arredor como correspondía ao primeiro nivel. Aquela mañá de sábado fora apoteótica. Con todo, non podería precisar como reaccionamos máis alá de gozar do acontecemento insólito, pero hoxe imagino a Charo, aquela nena de pelo crecho, como vimos nesas primeiras fotografías, con brazos abertos e a palma da man cara arriba apañando as folerpas como a quen apaña letras, convertida na belisa crepusculario dos contos de Baluna de Isabel Allende, dona das palabras. A xiña, o latín e o grego comezarían a fascinala, aínda que tamén tivese aptitudes para as ciencias puras. Rematado o bacharelato elemental, as nosas vidas diverxeron e non volvín cadrar con ela en moitos anos. En 1984, cando posta a andar a Lei de Normalización Lingüística no ensino, éramos moitas e moitos os que, como a don Ramón no seu día, experimentáramos xa o sentimento de conversos. Viñamos de imitar o Adrián Solovio de Arredor de sí. Celebrábanse en Compostela as primeiras xornadas do galego no ensino. Eu, como mestra, presentaba unha comunicación sobre os beneficios da dramatización na aula. O meu alumnado representara unha obriña de creación propia. No programa tamén viña unha filóloga da Universidade de Santiago de Compostela que impartiría unha conferencia naquel mesmo salón principal. Cando lín o seu nome no programa, Rosario Álvarez Blanco, pensei, esta é Charo. Logo, ao vela ali, tan segura, naquele estrado, falándonos sobre o proceso de normativización do galego e do risco dos saltos bruscos que obviasen a diversidade e puidesen afastar os falantes naturais do galego estándar, quedei gratamente sorprendida, fascinada, diría. Charo predicaba co exemplo. Transmitía entusiasmo e coñecementos, falaba nun galego coidado máis
non de laboratorio nin de neofalante. Colocaba os pronomes no seu sitio. A prosodia era como a da nosa casa, galego falante de Berce. Coidei que se miña nai a escoitase falar non diría: eu antes non sabía falar galego, agora xa non sei falar nada. Digo, non sabía falar castelán, perdón, agora xa non sei falar nada. A fala de Charo convencía e conmovía. Sendo culta, estaba preto do pobo. Unha nena que se criara en Pontevedra, na cidade. Sentín fachenda de ter cadrado con ela na infancia. Quedei tan enfeitizada pola súa lúcida e amena oratoria como 11 anos atrás, en xaneiro de 1973, a propia Charo o quedara da palabra de Otero Pedraio, cando naquel salón de Fonseca en Compostela pronunciara el unha conferencia que levaba por título Castelao, lembranzas dun amigo. Pero, como hoxe a temos aquí, mellor sería que nos conte ela mesma, se quere. Como aquela voz poderosa, chea de sentimento, de poesía e de cultura, a instou a traballar sobre a lingua do patriarca das nosas letras, sobre o que tiña de popular e de culto aquel seu código lingüístico que o facía tan fascinante. Logo souben que esta poelae doctae do século XXI. En 1980 se doutorara coa tese O pronome persoal en galego e que moito antes, en 1967, cando quixo comezar a escribir na lingua que falaban a miúdo na súa casa entre os adultos, botou en falta unha guía na que poder consultar as eivas que xurdían naquele empeño. A gramática e o dicionario dos que puido botar man limitouse tan só á poesía de Rosalía, que por non ter guía tampouco estaba izada de vacilacións léxicas. Tal vez aí comezou a súa apaixoante e apaixoada entrega ao estudo científico da lingua. Descubrín a súa extraordinaria e infatigable excelencia e entrega á investigación arredor da lingua e da difusión do patrimonio cultural de Galicia, ao participar asumindo a coordinación en numerosos proxectos vinculados ao estudo do Atlas Lingüístico Galego, Gramática do Galego, Dicionario, a súa implicación na proxección da lingua e da cultura en Galicia, dentro e fora das nosas fronteiras. Rosario Álvarez, dende os postos de responsabilidade que ocupou e ocupa, cubre de maneira eficaz o amplo espectro do ecosistema cultural galego, innovándose a cotío, sementando futuros nas novas xeracións de lingüistas, ensinándolles a voar, a soñar e a vivir a lingua como algo grande que hai que coidar e preservar, buscando fórmulas para chegar a todos, a todas, apoiándose nas novas tecnoloxías como vías de acceso a moitos contidos culturais, sempre preocupada e ocupada na acción exterior, a Galicia de emigración, do exilio, a posición atlántica de Galicia, a relación cos países da lingua portuguesa. Foi directora do proxecto internacional Tesouro do Léxico Patrimonial Galego e Portugués e do proxecto transfronterizo Galego-Portugués Patrimonio Léxico da Galicia. Foi outro sí codirectora do proxecto Gondomar, Corpus Digital de Textos Galegos da Idade Moderna. Todo isto converteuna dende xuño do 2018 na primeira Todo isto é moitísimo máis, que só nos dan uns minutos. Digo, todo isto converteuna dende xuño de 2018 na primeira muller presidenta do Consello da Cultura Galega. Unha muller que apostou sempre pola xestión participativa para a cultura galega. Porén, xa antes rompera outras barreiras. Ao se converter na primeira muller en dirixir o Departamento de Filoloxía Galega, o Instituto da Lingua Galega, a primeira en estar ao fronte do Seminario da Gramática da Real Academia Galega, a primeira tesoureira desta institución, a nivel de investigadores e directores que coordinan os diferentes volumes do Atlas Lingüístico, segue a ser
a única muller. Eu imagínote como indo por un sitio de moitas silveiras para todas nós e ti diante, facéndonos sitios para que as demais non nos rabuñemos tanto. Nunha universidade androcéntrica dominada polo xénero masculino, esta catedrática da área de filoloxías galega e portuguesa rompeu estereotipos, conseguindo elevarse por riba dos prexuizos do momento, converténdose nunha peza fundamental na reconstrución do noso patrimonio lingüístico, na María Moliner galega e moito máis. Rosario Álvarez Blanco é un referente imprescindible para quen queira aprofundar no estudo científico da lingua, da repercusión que a inabarcable traxectoria profesional desta pontevedresa a nivel internacional dan fe ás 27.800.000 entradas que ofrece o buscador de Google, por referenciar 264.000 son as que ofrece para o presidente da Xunta de Galicia. Grazas, Charo, por termar da fermosa lingua na que moitos e moitas podemos hoxe crear mundos con tranquilidade, con esa tranquilidade que supón termos guías léxicas, gramaticais e fonéticas de noso que resolvan as nosas dúbidas. Tamén ti contribúes a elevar a reputación deste xa prestixioso premio. Parabéns. Parabéns tamén a ti. Moitas grazas, Fina. Sempre mellor co sorriso e os sentimentos visibles. Mulleres falando de mulleres. Mulleres apoiando a mulleres. Mulleres tecendo redes. Así son os camiños da vida. Así os celebramos hoxe, complicados e fermosos a un tempo. Tan dispersos que Otero Pedrallo tivo que repartir este título, Os camiños da vida, en 3 novelas, independentes, pero que formaban un corpo único, tan literario e tan real. Continuamos coa entrega de premios, para que volvemos a solicitar a presenza encima do escenario de dona Carmela Silva, presidenta da Deputación, que neste caso fai a entrega do premio acompañada de Xurso Couto Rodríguez, deputado de Cultura da Deputación de Coruña, César Pérez Árez, xefe territorial de Educación da Xunta de Galicia en Pontevedra, Eduardo López Pereira, presidente da Fundación Otero Pedrallo, Victoria Alonso, deputada de Cultura, Ana Patricia Torres Madureira, deputada de Cultura da Deputación de Ourense, e Fina Casal de Rei. Recibe e recolle o premio Rosario Álvarez. Poden ocupar os seus asentos porque, como non, ten a palabra e os nosos oídos dona Rosario Álvarez. Señora Presidenta da Deputación de Pontevedra, representantes das outras deputacións da Xunta de Galicia, xenerosos membros do xurado, autoridades, familia, amigas e amigos, querida e admirada Menchu, miña querida Fina compañeiriña, xa se imaginan, levamos desde os 9 anos xuntas, xa poden por aí poñerlle algún tipo de explicación á hipérbole da súa laudatio. Miñas donas, meus señores,
pasou a vendima, pasou tamén a castañeira, pero do Ramón acompáñanos, esperemos que compracido e pracenteiro, na recolleita desta nada decembrina inesperada, fora de calendario, que realmente deba a vosa xenerosidade. A min gústame os calendarios e os mapas, todo ben disposto, localizadiño no tempo e no espazo. E xa posto nese contexto, recibindo o premio que leva o nome do Ramón Otero Pedrallo, hai para min esa outra data moi significativa que me gustaría compartir convosco, que xa anunciou Fina na súa loa. Quixera que forades comigo o 30 de xaneiro do ano 73, teño 21 anos, estamos no Salón Artesoado de Fonseca, entón decrépito, abarrotado de público, cun frío invernal que entra da rúa como se non houvese paredes, desde logo porta pechada seguro que non había. Eu estou sentada no chan, co único confort, xunto con outros privilexiados, de poder apoiar parte das costas no canto da mesa profesoral, a escaso 1,5 metro da cadeira e pequena mesa simple, desde a que don Ramón, o patriarca, vai dar unha conferencia. O día seguinte, nunha crónica del Correo Gallego, dirase que ocupaba el salón máis dun millar de estudiantes. Tantos non seremos, porque era físicamente imposible, pero somos moitos, moitos. El toma a palabra sen un apunte diante e comeza a debuxar diante de nós o retrato de Castelao a través das súas lembranzas como admirador e amigo, só aparentemente divagando, respondendo de xeito estrito o título posto no programa, Castelao, lembranzas dun amigo. Vai daqui para colá, pero volve sempre ao rego, e nós, prendidos a súa palabra, imos descubrindo máis e máis de Castelao a través da voz e do testemunho do amigo. Porque don Ramón, como espectador privilexiado, evoca lugares, momentos, experiencias que van trazando diante de nós o perfil dese ser extraordinario que foi Castelao, o pensador, o político, o artista, o amigo. E a pesar do máis dun millar de estudantes de que falaba o xornal e das incomodidades que vos aseguro que eran moitas e severas, ali non se oía voar unha mosca. Non sei cantas horas estaría ela a falar, quizáis 3, de 7 a 10, pero crédeme que foi un suspiro. Naquela tardiña do 30 de xaneiro do ano 73, eu fixen moteriana, definitivamente sen previo aviso. Estudei a lingua do Otero, tentando non só mostrar o seu ideario lingüístico, senón, sobre todo, desentrañar os mecanismos da súa sintaxe, do seu estilo, da súa retórica, e fixeno en cursos, coloquios, conferencias e artigos. En consonancia con aquela fascinación inicial, que foi moita, que me cativou, boa parte dos meus traballos sobre ele están dedicados precisamente á súa oratoria, porque realmente el tiña o que chamamos o don da palabra. Hoxe, honrome en formar parte do padroado da fundación que leva o seu nome e comprenderedes por que este premio para min, extraordinario en sí mesmo, ten un significado especial. Comparto con Mencho Lamas, unha honra. Somos case dun tempo, eu un chisco máis vella, e tivemos vidas bastante paralelas, tan paralelas que creo que nunca se tocaron. E a pesar de que tivemos ocasións, coñecidos, compañeros de viaxe comuns que puideron actuar de enlace, eu non lembro ningún momento en que realmente chegáramos a tocarnos. Ela na pintura e eu na lingüística, pero desde logo aseguro-vos que desde a miña liña paralela, Menchu pareceume sempre admirable. Non só falo da artista, que tamén, senón da muller que loita, aquí xa se dixo Rosario magníficamente, que arrinca con proxectos, que valora o traballo colectivo, que aposta por fortalecer a rede humana que está ao seu arredor, convencida de que iso non impedirá nunca ter luz propia. Por iso xa xo dixen na primeira hora, Menchu, unha honra. Eu non sei ben cales foron os méritos e que na valoración do xurado inclinaron o meu prato da balanza, pero quero pensar que teñen moito que ver coa docencia.
De feito, algúns dos membros do xurado foron alumnos meus, podo dicirlo así, cando casi ninguén me oi. Cando me piden que me defina, eu sempre digo profesora, porque creo que esa vocación docente e a inabalable confianza no poder da educación e do coñecemento son os trazos que guían toda a miña vida. Sempre me acompañaron e me deron pulo, ademais de satisfaccións impagables. Aprendín a valorar a instrucción no seo da propia familia, porque meus pais sempre colocaron a educación en lugar preferente e estimularon por todas as vías de que dispoñían a nosa ansia de coñecemento. Se as circunstancias fosen outras, miña nai sería a mellor das mestras. Ela foi que me ensinou a ler e a escribir e as primeiras regras matemáticas antes de entrar na escola. Entre os meus recordos máis temperáns, ela está a plancha que plancha a roupa con amidón e eu sentadiña como unha santa ao seu carón bebendo o coñecemento dela. Contaba os millores contos, sempre diferentes, os que nós chamábamos do señor discorrido. Nos veráns espertaba e estimulaba a nosa curiosidade polas novas maravillas que íamos aprender no curso seguinte. Creo que se deba a ela que a miña curiosidade cultural tiña poucos límites. Tanto quedo prendida nos misterios das antigas civilizacións como dos avances das ciencias médicas, da botánica como dos usos e costumes de calquera bicho, das novas técnicas de investigación arqueolóxica como do cinema ou a narrativa contemporáneas, do equilibrio dun ecosistema natural como dos fluxos e funcionamento dunha gran metrópole. E son só algúns exemplos. Certamente iso pode considerarse unha eiva para os que nos dedicamos a investigación porque tende a dispersión, pero asegurolles que na miña condición actual de presidenta do Consello da Cultura Galega, que concibe a cultura en 360 grados, é un beneficio. Sempre teño unha palabra de sincero agradecemento para os meus mestres, desde a escola da profesora Berta na Ferrería e o meu Instituto de Pontevedra, espléndido, poboado de bons profesores e aínda mellores persoas. Don Ramón Peña, don Mariano, o señor Noia, don Augusto, e no meu altar particular, don Marcelino, don Jesús e María Vitoria. Advirtan o cambio, todos don, todos señor, pero María Vitoria era María Vitoria. A raíña das docentes. Xa na universidade, no Instituto da Lingua Galega, tiven e teño o privilexio de aprender cada día dos mellores, humana e científicamente, tamén dos que forman parte de xeracións posteriores á miña. Esa vocación docente impregna toda a miña actividade, por suposto nas clases impartidas, xa desde antes de estar licenciada. Tamén na miña actividade investigadora, quixen saber máis para poder transmitilo e así sucesivamente facendo que o coñecemento avance. E toda a miña actividade de xestión e dirección quixen facilitar que haxa canles e espazos de participación, intercambio e dinamización para crear, comunicar e difundir coñecemento. Case sempre se recibe máis do que se dá de corazón. Antes dixo aquí alguén con outras palabras, pero ven sendo o mesmo. E dicía antes que a educación me deu satisfaccións impagables. Desde logo, a miña propia realización persoal e, sen dúbida, este premio. A convicción de que ela, que está na nosa man, de que nos temos na nosa man sempre promover e mellorar a educación. E ela é capaz de facer, cambiar o mundo e de facelo mellor. A confianza de que hai multitude de seres humanos maravillosos, positivos e colaborativos cos que se pode construir ese futuro para a nosa sociedade, a nosa cultura e a nosa lingua. E o convencemento, alcanzado en décadas de experiencia docente, de que a Galicia ten o privilexio dunha mocedade extraordinaria que merece o noso apoio e toda a nosa confianza. Xunto coa educación, saliento o valor da tradición e o respeto ao legado patrimonial que a xeración precedente nos entrega para que o coidemos e transmitamos mellorado á xeración seguinte.
Sei que non me podo estender, xa falaba a Fina dos poucos minutos. Gastaría o meu tempo e de todos os demais para mostrar ata que punto me marcaron nese sentido as miñas raíces pontevedresas e a pegada que deixaron na miña personalidade e na miña identidade en todo canto dei feito no ámbito da lingua e a cultura galegas desde que despertei a elas na adolescencia ata o día de hoxe. Todo parte daquel microcosmos veciñal da Fonte dos Tornos, epicentro do meu universo de rúas e prazas que deseñan o mapa afectivo que coloca os xogos, as descubertas e a vida toda. Unha cidade que mantivo con amoroso cuidado tanto o patrimonio material da súa longa historia como as vellas tradicións. Vivindo fora de Pontevedra, fun consciente de que a boa vila mantivera como ningunha outra ritos e tradicións ancestrais ás que eu asistín e das que vivín sendo nena. Aquí naceu o meu amor pola cultura popular e pola lingua da xente, o meu interese e dedicación ao patrimonio inmaterial, sobre todo lingüístico, como creación colectiva de milleiros de homes e mulleres anónimos ao longo de toda a nosa historia. Pero Pontevedra danos aínda unha lección máis aos que andamos no mundo da cultura e da xestión cultural. Soubo unir o respeto e o cultivo da tradición cun saber vivir que fai esta cidade única. Un saber vivir xeneroso que acolle a todos e dá de beber a quen pasa. O respeto á millor tradición é aquel que non a coloca nun vello museo como cousa do pasado para ver e non tocar. Pontevedra recrea, actualiza e crea nova tradición como debe ser. Quen dixo que un loro non pode ser un personaxe tradicional do Entroido? Cada xeración crea e renova ritos e costumes. A tradición faise, aliméntase e consérvase día a día. Ten raíces fondas que impiden que se abata, pero muda a lizgaira cos tempos e as vontades. Eu tamén aprendín iso na miña vila de Pontevedra. Carmen Patrium Sive Pontevedra. Canto agradecida a Pontevedra como fixa Moedo. Pero os que mellor me coñecen saben que a min non me moven pensamentos nin querenzas localistas. Galicia é o meu universo. Sei ben onde está o meu toro, Rexo, pero tamén que as miñas raíces nutricias se estenden e multiplican baixo terra. E que a miña copa cobre Galicia inteira, toda ela territorio amado. Vou rematando. Eu non tecín soa a miña tea. Eu non sementei soa o meu naval. Sei que non poden dicir o mesmo moitas mulleres do meu tempo e do presente, tampouco moitos homes. Síntome por iso moi afortunada e profundamente agradecida. Non podo expresar aquí os 1000 motivos de agradecemento a todas as persoas que viaxen e viaxaron comigo, acompañándome e poñendo vento nas miñas velas. A miña familia, na que inclúe tanto a ampla tribu solidaria como a máis nuclear que me apoia día a día. Os amigos e as amigas de onte de hoxe, que en boa medida son os mesmos, un privilexio, sempre o digo. Os meus compañeiros e compañeiras, sexa de estudos desde a escola, sexa do traballo nas diversas institucións, os meus mestres e mestras nunca esquecidos, os meus alumnos e alumnas, orgullosa deles e agradecida polo seu afecto. E as moitas persoas boas e xenerosas coas que tiven a fortuna de me cruzar na miña vida. Esa espléndida rede humana, tecida de afectos a varios niveis, alimenta cada día a miña confianza no porvir e dame azos para seguir traballando a prol do noso pobo, da súa lingua e da súa cultura. E eu recollo hoxe este premio moi honrada en nome de todos eles e de todas elas. Beizo. Parabéns tamén
e moitas grazas por axudarnos a ubicarnos no mapa do universo, coa nosa identidade propia, coa nosa luz propia tamén. Tan importante é saber como ensinar, vimos de falar diso, precisamente porque foi o que se dedicou Rosario Álvarez, a españar coñecemento, ben como docente, ben como membro de diversas institucións, ben como directora e colaboradora de publicacións, de investigacións, sempre ao redor da lingua. Unha lingua que agora volve deixar paso á música. Moedo e Lucía Comesaña polas melodías. Moitas grazas. Falamos antes de imaxes e palabras e agora deberíamos facelo de palabras e feitos, porque os segundos reforzan o que se di. É ben coñecido o dito de que os feitos falan por sí. Non só iso, é que aínda inmateriais permanecen, como a testemunho no tempo difícil de esquecer. Teñen o don de producir consecuencias. Os feitos proceden das persoas, mais tamén das institucións. Por iso é tan importante que quen ostenta os cargos posúa responsabilidade social, porque o colectivo trascende, o individual inflúe nel tamén, como un maio longo, que é a canción que vimos de escoitar. Imos achegándonos así, cara ao final do acto, que rematará, valga a redundancia, coa intervención da presidenta da Deputación, Carmela Silva. Bo día a
a todas e a todos. Eu estou aquí, estou observando quen está neste acto, que persoas acompañan hoxe a dúas grandes mulleres, a Rosario Álvarez e a Menchu Lamas. E esta observación que se ten dende este lado deste espacio maravilloso que é o Pleno da Deputación de Pontevedra, deixame observar con claridade que a xente que representa a nosa cultura, que representa a un pobo tan grande como é o noso, non quixeron perder este grande recoñecemento ás dúas mulleres que lle poñen rostro, que lle poñen nome, que lle poñen altura intelectual e cultural a Galicia. Aquí hoxe con todas e todos nós está Víctor Freixanes, presidente da Real Academia Galega, Xesús Alonso Montero, expresidente da Real Academia Galega e un home imprescindible da nosa cultura, que, por certo, me debe un baile, Antonio López Díaz, reitor da Universidade de Santiago, José Manuel Rey García, director do Museo de Pontevedra, Jorge Soto Carballo, vicerreitor da Universidade de Vigo, do campus de Pontevedra, Soledad Penalta, unha grande escultora, outra das grandes mulleres creativas que permiten que teñamos referentes para construirnos como pobo, porque sin as mulleres non hai pobo galego, sin nós non hai, e que foi a facedora desas dúas maravillosas esculturas que hoxe entregamos. Rosario Sarmiento, voz de muller, voz de cultura. Muller que racha tamén coas silveiras para que outras poidamos atravesalas. Fina Casal de Rei, sorriso, palabra, e que cando fala nos deixa abralladas, igual que Otero Pedraio de Soi un día, sorprendida, enamorada da súa inteligencia, a Rosario. César Portela, arquitecto recoñecido aquí en todos os lugares do planeta. Xosé Antón Castro, crítico de arte, Suso Corto Rodríguez, deputado de Cultura da Deputación da Coruña, que lle agradezo moitísimo que os estemos aquí, todas as administracións que apoiamos estes premios Otero Pedraio recoñecendo a estas dúas grandes mulleres. César Pérez Ares, xefe territorial da Consellería de Cultura, Educación e Universidade da Xunta de Galicia, que representa a administración autonómica. Eduardo López Pereira, presidente da Fundación Otero Pedraio, que hoxe leu a acta onde por unanimidade todo o xurado todo, decidiu que Rosario e Menchu e Lamas tiñan que recibir este premio Otero Pedraio no 2021. Alberto Ubiña, concelleiro de Xuventude do Concello de Pontevedra, que nos acompaña tantas veces a Deputación para construir xuntos e xuntas do local e a importancia da cultura como elemento fundamental e imprescindible para construirnos como pobo e seguir avanzando. Ana Patricia Torres, deputada da Cultura da Deputación de Ourense, que tamén está aquí, claro, como non ia estar Ourense presente. Si Otero Pedraio é de Galicia todo, pero nado en Ourense, polo tanto, un pouco máis de Ourense, non moito máis, un pouco máis, porque todas e todos o sentimos como noso.
E todas as persoas que foron parte do xurado, a quen tantos lle agradezo, porque ademais foi un debate moi construtivo, non? O que fixemos para logo por unanimidade tomar a decisión, e a toda a xente da cultura, da arte, de diferentes disciplinas que hoxe están aquí e que representan a Galicia, que representan a esta provincia. Dende logo tamén a Alejo Amoedo e a Lucía Comesaña, piano e zanfona, zampona e piano, porque nós tamén somos un país de música. Os sons forman parte do que todas e todos nos somos. E dende logo a escritora María Canosa, maravillosa conductora deste acto, que puso palabras fermosas a un acto que queríamos que fora fermoso. Gracias, María, porque ti foches capaz de aunar a fermosura do que pretendíamos coa túa voz. Así que moitísimas gracias a todas e a todos. E quería nomear, porque os actos son importantes, cando a xente que participa neles forma parte dunha comunidade, ama, está comprometida con esa comunidade. Non somos unha grande comunidade, somos un grande pobo, porque temos unha historia política moi potente, porque temos unha sociedade que foi deixando pegada e que nos foi construindo ao longo de séculos a todas e todos nós. Nós somos un pobo grande, somos unha comunidade grande porque temos unha grande cultura creativa en todos os eidos e en todas as disciplinas. Sería interminable comenzar a falar dende os inicios do tempo de tantas mulleres e de tantos homes que tanto deron e que foron construindo este pobo que é tantas cousas, pero que dende logo é cultura. Un pobo que ten unha lingua propia, e a lingua propia eu aprendín con Alonso Montero e o noso pensamento. A lingua é a que nos construe, porque é a coa que contamos, é a que recibimos, e con ela todo aquelo que é este pobo noso, o pobo galego. A min pasoume algo parecido a Rosario Álvarez. Eu estudaba magisterio e veu un día Alonso Montero a dar unha conferencia sobre a diáspora e tamén falou case 3 horas. E tamén o silencio, o silencio era total e a atención era total, non? E falaba deso, non? Falaba de como moita xente que tivo que emigrar levaba a nosa cultura e a nosa lingua e a mantiveron alén dos océanos. Así que hoxe celebramos eso con estes premios Otero Pedraio. Homenaxeamos as persoas que construen cultura, porque esa cultura está construída por mulleres e homes. Certamente, durante demasiado tempo, os nomes de as mulleres non sonaban, non eran recoñecidas, pero sempre houbo grandes mulleres en Galicia que nos construíron e que deixaron un legado e unha pegada tan importante en tantas e en tantos nós. Por eso creo que este premio Otero Pedraio 2021 é un premio Otero Pedraio especial, porque homenaxea a 2 mulleres as que tanto lle debemos e as que próximas xeracións tanto lle deberán, porque seguirán construindo esas referencias imprescindibles para seguir sendo un pobo auténtico, cunha cultura propia, cun pensamento propio. E esas son Rosario Álvarez e Menchu Lamas. Unha muller que co color,
coa arte plástica enche a vida de todas e de todos de cor. Por certo, nestes momentos, máis que nunca, precisamos de que se encha a nosa vida de cor. E Rosario Álvarez, que dende a investigación, dende a lingüística, dende a palabra, sigue estudiando dende o rigor, pero tamén dende a innovación, unha lingua que é imprescindible que a manteñamos viva. Os escoitaba alguén falar de castelán, de español e de inglés, e eu quero falar de galego. Eu fui unha nena educada en lingua castelán cunha nai que só falaba galego. Naceu falando galego e morreu falando galego. Pero a min educáronme noutro idioma. E cando tamén nos convertemos, somos conscientes de canto perdemos cando nos quixeron aillar do noso idioma, que é o mesmo que aillarnos das nosas nais, dos nosos pais, das nosas avós, tatarabós, e de toda esa inmensa cultura que se transmite coa palabra. Así que, queridas Rosario e Menchu, sigamos camiñando entre silveiras, apartándoas, para poder construir un camiño onde Menchu e Rosario van de primeiras e detrás delas vamos tantas e tantas mulleres e tamén tantos homes que queren seguir a construir unha cultura da que nos sentimos inmensamente orgullosas e orgullosos. Hoxe, Otero Pedraio estaría feliz, estaría contento e diría que acertamos a elexir a estas dúas mulleres como Premio Otero Pedraio 2021. E diría, sí, naceron dúas mulleres que traballan para que non perdamos a nosa lingua, para que non perdamos a nosa cultura. E detrás delas nacerán outras que seguirán traballando para construirnos e para ser cada vez mellores. Hoxe é un día fermoso para esta Deputación, para a Deputación de Lugo, para a Coruña, para a de Ourense, para a Xunta de Galicia, para a Fundación Otero Pedraio. É un día fermoso para Galicia e, por que non decilo, é un día fermoso para a humanidade porque recoñecemos a dúas grandes mulleres que fan aquelo que fan que o mundo sexa mellor, a cultura. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas a todas e a todos por acompañarnos neste acto tan sinxelo e tan sentido. Di Ana María Fernández no seu último poemario que parecemos pequenos se nos xulga unha estrela. Hoxe tivemos entre nós dúas estrelas, Rosario Álvarez e Menchu Lamas. Lonxe de xulgarnos, fixéronnos sentir grandes e brillar con elas. Grazas. Que sinxelo é sentir fachenda así, desta maneira. Parabéns ás dúas e a este certame por ter atinado tan ben na súa elección. Eu creo que tamén estaría moi orgulloso e moi contento. Xa nos despedimos, pero para deixar constancia, para lembranza despois, pregamos que a familia completa dos premios Otero Pedraio se achegue para facer unha foto conxunta coas dúas galardoadas. Moitas grazas e bo día porque o é.